Boas noites. A aparición de novos datos sobre a Operación Muralla non deixa de sorprender. Segundo publica hoxe El Progreso, o expresidente da Deputación Provincial, o popular Francisco Cacharro, tería favorecido con alo menos 545.000 euros en adxudicacións á consultora de Senén Prieto. Esta consultora é propiedade de José Manuel Romay e para favorecela utilizaría ao enxeñeiro José Enrique Cacicedo. De feito, estas dúas persoas tamén serán xulgadas no caso xunto a Cacharro. Segundo o escrito da Fiscalía, Cacharro supostamente desviou eses preto de 100 millóns de pesetas en adxudicacións de contía menor, de entre 3.000 e 10.000 euros. Segundo El Progreso, a Fiscalía describe que esta trama está plagada de groseiras ilegalidades dende o punto de vista administrativo. A acusación agora só se dirixe contra estes tres aludidos que se enfrontan aos supostos delitos de prevaricación e fraude á administración. O funcionario municipal que resultou elexido para exercer como secretario na instrucción do expediente disciplinario aberto a outro funcionario por supostamente vencellar un teléfono municipal a unha empresa privada, rexeitou asumir esa función. Alegou que ten unha amizade coa persoa expedientada e agora haberá que facer un novo sorteo. Tomouse o acordo de aceptar a abstención que presentou o funcionario que resultou no sorteo designado como secretario dentro da instrucción do expediente disciplinario que se lle abriu a un funcionario deste concello. Esta abstención do secretario vén motivada por que manifesta ter unha relación de amizade persoal co funcionario expedientado e, polo tanto, é un dos motivos que a lei prevé como abstención e como tal foi aceptada. Tomouse tamén o acordo de que unha comisión formada polo secretario, a vicesecretaria e o interventor municipal procederán a sortear de novo a persoa que sustituirá e, polo tanto, se fará cargo da secretaría da instrucción deste expediente disciplinario. Luis Álvarez tamén explicou que o Concello de Lugo sigue adiante co proceso de funcionarización. O alcalde xa deu orde de elaborar as bases específicas para o proceso que afecta aos auxiliares administrativos. Este goberno municipal sigue absolutamente comprometido e absolutamente empeñado en sacar adiante todo o que se refire a os funcionarios e traballadores municipais en xeral, léase funcionarios e léase persoal laboral. O alcalde deu instruccións na mañá de onte de que se procedese a elaborar de forma inmediata as bases específicas para iniciar o proceso de funcionarización que vai a ter como obxectivo primeiro o colectivo de auxiliares administrativos, que son 21 persoas, e polo tanto este proceso de funcionarización desos 21 auxiliares administrativos laborais se vai a levar a cabo da forma máis inmediata posible. Se van a elaborar, insisto, as bases específicas. Recordan vostedes que as bases xerais de todo este procedimento se aprobaron en agosto e ahora cada un dos colectivos require, evidentemente, a elaboración dunhas bases específicas. Os novos radares fixos da cidade comezarán a funcionar en breve en canto pasen os controis e axustes necesarios. Están ubicados en Infanta Elena e na Avenida de Madrid, dúas das vías con máis tránsito da cidade. Os anunciados radares fixos da Avenida de Madrid e de Infanta Elena xa son visibles. Non funcionan aínda, pero estes días xa se colocaron as cabinas que os cubrirán. A colocación destes radares xa estaba anunciada dende o ano 2011. O Concello de Lugo sempre foi contrario á colocación de radares, pero ante os graves accidentes ocorridos nos anos 2004 e 2006, nos que dúas persoas morreron atropeladas na Ronda da Muralla, o goberno local decidiu colocalos. Así, estes dous novos dispositivos súmanse aos outros dous ubicados na Ronda da Muralla. Un á altura do edificio da Xunta e o outro á altura da Porta Miñá. O Concello de Lugo elixiu a Avenida de Madrid e Infanta Elena para a súa colocación porque son vías de dobre carril con moito tránsito e nas que os condutores alcanzan velocidades moi superiores aos 50 quilómetros por hora permitidos en zona urbana. Aínda que moitos só ven afán recaudatorio neste tipo de medidas, o certo é que o medo á multa soe servir como efecto disuasorio. Boa proba disto son os colocados na ronda da Muralla. Cando se puxeron en marcha, no ano 2009, rexistraban arredor de 50 infraccións diarias. Na actualidade, rexistran arredor de 4 infraccións cada día, unha notable baixada. Hoxe, preguntado por este tema, o voceiro do goberno local, Luis Álvarez, dixo que os novos dispositivos entrarán en funcionamento canto antes. Evidentemente, o que sí parece fóra de toda dúbida, tendo en conta, por un lado, o éxito que supuxo na mellora na ronda a instalación dos dous radares fixos e, por outro lado, as velocidades que alcanzan algúns pilotos, vamos a decir, de vehículos automóviles nesas dúas vías de acceso á cidade, parece evidente que é algo necesario, non? Vai a contribuir á seguridade de todos, evidentemente todos sabemos as velocidades ás que se debe circular e supoño que todos, máis ou menos, eu polo menos teño quedado pasmado ante a velocidade que alcanza algún vehículo en calquera desas dúas vías. Que conste que máis en Duquesa de Lugo, porque a Avenida de Madrid ten un número considerable de rotondas, non? Pero aínda así, desde a última rotonda de Madrid hasta que sirve de enlace coa Nacional 6, hai un tramo alí que tamén, como se suele dicir, chégalle ben. Multitudinaria manifestación a que tivo lugar onte á noite como colofón aos 2 días de folga convocados na sanidade pública galega para protestar contra o novo modelo de áreas de xestión clínica, os recortes e o copago de fármacos hospitalarios. Centos de lucenses participaron na concentración que saíu ás 8 da tarde de diante do edificio da Xunta para logo tomar a ronda da Muralla detrás de cartaces nos que se podían ler lemas como o copago mata ou o Sergas afóganos. A manifestación estendeuse ás principais cidades galegas na defensa dun sistema sanitario público, universal e de calidade. O Durán Maquinaria Ensino enfróntase mañá no Pazo ao Americana de Brasil dentro da minixira que está facendo este equipo. Javi Muñoz ve este encontro como unha oportunidade de disfrutar e de xogar a un nivel máis alto ante un dos mellores equipos dese país. Mañana tenemos un partido, un partido bonito, yo creo que un partido frente a antiguas jugadoras que han estado en el Ensino, además una de ellas pues, que he tenido la oportunidad de entrenarla, como es el caso de Gilmara, un equipo pues, que en su país es un referente, para la gente, para que pueda hacerse una idea, pues es como aquí en España pues el Madrid o el Barcelona o Avenida o Rivas, ¿no? Es un equipo pues, con mucha tradición, un equipo que además en su país tiene pues, a las mejores jugadoras prácticamente que pueden tener ahora mismo y para nosotros pues va a ser un test muy bueno de cara pues no solo al partido que tenemos este fin de semana frente a Badajoz, sino para nosotras mismas, para medirnos pues con otro tipo de baloncesto, con otro tipo de jugadoras y para entrenar y para entrenarnos pues durante este periodo. Yo creo que está claro que es un equipo muy potente, con jugadoras de un altísimo nivel, que evidentemente nosotros vamos a intentar jugar a nuestro ritmo y ser nosotras, y yo creo que eso es lo principal que tenemos que extraer de ahí, ¿no? El enfrentarnos a jugadoras mucho mejores que nosotros, a intentar jugar a otro nivel. Y dar ese paso de jugar a ese otro nivel y en estas alturas de la temporada que llevamos, pues a ver cómo estamos, ¿no? Y yo creo que para nosotros es un buen test, independientemente del resultado. Yo creo que tenemos que trabajar y vamos a trabajar una serie de cosas que hemos planteado y para nosotros pues va a ser muy importante, ¿no? Yo ojalá pudiéramos jugar todas las semanas contra un equipo de estas características o similares, pero bueno, eso es prácticamente inviable. Hay que aprovechar pues su estancia en España y que hayan decidido pues venir hasta Lugo para jugar con nosotros en esta mini gira que van a tener por aquí y bueno, y disfrutar del partido y animar a la gente, que a los aficionados al baloncesto en general y al Ensino en particular, a que vengan a ver un partido que yo creo que tiene pues ahora mismo, repito, pues si no al mejor, al segundo mejor equipo que hay ahora mismo en Brasil, y lo van a poder ver aquí en el Pazo. Ademais, a familia ensinista está de noraboa. O luns, a Federación Italiana de Baloncesto fixo oficial a inclusión de Cata Polini no Salón da Fama do Baloncesto Transalpino, unha distinción que Cata Polini recibiu con ilusión e agrado. Es un honor, obviamente, porque al final es algo, bueno, consideran un premio importante de la federación italiana y bueno, es un poco el premio a la carrera, ¿no? Al final te miras atrás y bueno, algunas cositas han salido bien, otras menos, pero un honor y fue muy emocionante, ¿eh? También porque bueno, coincidí con otros jugadores y este equipo del 83 que ganó el oro en Nantes, que bueno, es un poco el dream team, ¿no? Del baloncesto italiano. Entonces, estuvo muy bien, estuvo muy bien. En la sala, ahí, había muchos chicos, hombres, más o menos ancianos, más o menos jóvenes, pero sigue un poco por ahí, habría que mejorar un poco las cosas. ¿Cómo? Pues podemos hablar demasiado aquí, ¿no? Lo bonito fue también que, bueno, premiaron los equipos a sub-20 que ganaron medallas este verano y, bueno, estaban también las chicas, menos mal. Pero yo creo que se puede trabajar mucho con chicas y que lleguen arriba. Bueno, España lo está haciendo bien, creo, ¿no? Entonces, habrá que mirar un poco y darle un poco más de espacio, porque ya es hora, ¿no? Es decir, ahora dice, no, porque los hombres más, porque los periódicos, porque la tele, sí, pero es un poco un gato que se muerde la cola, ¿no? Porque nadie a lo mejor sabe lo que puede ver aquí o en otro lado, obviamente, y bueno, vamos solo a los chicos, y no es así. Al final, el ejemplo, yo, bueno, lo viví en mis tiempos con algunas jugadoras veteranas que tuve la suerte de tener en mi equipo y claro, el ejemplo que tienes siempre es importante porque te da una motivación, puedes aprender mucho, pero allá ellas, no lo sé. O Azkar clasificouse esta noite en Cartaxena para os cuartos de final da Copa do Rei de Fútbol Sala. Os de Diego Ríos venceron o Plástico Romero Cartaxena e o partido rematou cun contundente marcador de 0 goles a 5. Os lucenses plantexaron un partido serio, deixando de novo a súa portería a cero, como xa ocorrera en Jaén o sábado pasado en partido de Liga. A cidade xa vive o Nadal e numerosas rúas xa contan co alumeado típico destas datas. Con esas imaxes despedímonos, pero lembren que a información continúa como sempre no xornal El Progreso e no portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.